Grabando. Que tal, xente, como estades? Si, falo para vos, pos de Londres e arredores. Un saúdo, teño aquí a chuleta por si acaso. Un saúdo á Rede Galega en Reino Unido. Tampouco era tan complicado, pero por si acaso. Rede Galega no Reino Unido. Rega UK, supoño que se dirá. Xente maravillosa que está intentando conservar a nosa cultura e a nosa lingua fora das nosas fronteiras. Significado do Día das Letras Galegas. Todos os días teñen un problema sempre. Eso é a falta de algo. Son días para algúns colectivos, para algunhas realidades que están minorizadas, marxinadas, etc. En realidade, deberían ser todos os días do ano, porque o galego e Galicia somos todos nós sempre. Celebrar o idioma, a lingua dun país, quere decir que ese país existe. Para min as letras galegas son todos os días, porque, bueno, a miña cultura, son as miñas letras, a miña lingua, así que é algo tremendamente cotidiano para min. Como galego falante 100%, desde que teño uso de razón, é un día máis. Basicamente é unha autoafirmación de espírito galeguista. Lástima que teña que sempre estar dedicada a xente que xa morreu, non? Si entendo a importancia deste día para visualizar o que significan as nosas letras, o que significa a nosa cultura. Tamén é un día para reivindicar uns medios públicos de calidade, plurais e que defendan a nosa lingua. E por outra banda, xa que celebremos. Recomendar algo artístico. Recomendaría música. Últimamente estou regresando a escoitar discos dos Tempés, un grupo que me gusta moito, e ando enleado na lectura da obra completa de Cabanillas, así que calquera cousa de Cabanillas é tremendamente recomendable. Paco, Piseñas, Zorro, Confeso, E a miña recomendación é o libro dun compañeiro que tamén é xornalista, emigrado, neste caso non o Reino Unido, senón en Madrid, tamén buscando unha mellora nas súas condicións laborais. Fran Lorenzo escribiu Cabalos e Lobos, a súa primeira novela, que foi premiada de feito no ano 2014 co premio Blanco Amor, e tamén é unha historia baseada na emigración. Como músico quero recomendar este disco que xa é moi vello, está en vinilo, diredes, coño, isto non se consigue, pero sí se consigue porque acaban de reeditalo, O Fonte do Araño de Emilio Cao. Para entender a música galega é necesario escoitar este disco. É importantísimo entender o que sucedeu na música galega nos últimos 40-50 anos a través deste traballo que sacou Emilio Cao no ano 1977. Aquí teño que recomendar Un libro dunha xornalista, compañeira Ana Cabaleiro, As Ramonas, e tamén, se me permitides, unha recomendación tamén literaria, aínda que sexa musical. O último disco da miña admirada Guadi Galega, O Mundo Está Parado. Pois recomendo todo o produto audiovisual galego que podades consumir, Matalobos, Serra Moura, O Sabor das Margaridas. Directores e directoras como Paula Cons ou como Xacio Baño ou Álvaro Gago, que están facendo un cine alternativo. Unha recomendación de actualidade, eu estou lendo ahora mismo, a min gusta moito a novela, Domingo Villar, estou aí con O Último Barco, disfruto enormemente con él, o Miguel Ángel Fernández, co seu detective. Dame un pouco de vergonza pois facer este tipo de cousas, pero xa que podo recomendar, como ainda somos así un grupo moi underground, pois recomendo Planeta Morriña, que é un grupo de música. E nada máis, mandar un saúdo grande a Rede Galega no Reino Unido, que continuades vivindo no noso país, aínda que estedes fora físicamente del. Sabemos que dende fora ás veces facedes moito máis por Galicia do que se fai dentro da propia terra. Porque é imprescindible que estemos todos os galegos e galegas que estamos polo mundo adiante, pois que estemos organizados. Un saúdo moi agarimoso a todos os galegos de fora, pero especialmente aos membros da Rede de Galegos no Reino Unido. Volvede pronto. É unha aperta bicos e ata cando queirades. Unha aperta moi forte. Un saúdo é de calogo. Unha aperta enorme. Que vivan as nosas letras e que vivades vos. Moitos bicos. Chao. Bicos. Un bico para todos, regal. Unha aperta. Un bico moi grande de Socora.